Será este venres cando Rañeiros da Ría traslade á Xunta as súas propostas para recuperar os bancos de libre marisqueo de Arousa. Unhas medidas, indican dende o colectivo, pensadas pros lombos, cabío e o boído. Pola nosa parte, se hai posibilidade de que se faga algo de regeneración cara a campaña que ven, como arados, limpiezas ou control de depredadores, e aportarlle algo de ameixa a estes bancos, porque senón isto vai a ser para non mismo. Porque a situación este ano de Rial é complicada, en especial nos lombos. De feito, nesa xuntanza con Mar, Rañeiros vai solicitar o peche deste banco ante a escaseza de recursos. Porque creemos que podemos perjudicar máis que favorecer o marisco que hai aí, o pouco marisco que haya, de talla irreglamentaria, porque de talla comercial hai moi pouco. Porque ese é outro problema que detectan os escasos barcos que se están achegando estes días aos lombos. O marisco non dá a talla. O tamaño non é moi pequeno e non sirve, non é comercial. Entonces é preferible deixalo cara á próxima campaña a ver se se logra, non lle afectan as riadas, nin lle afecta a martello ou a birbiricho, como lle viña afectando estes anos, e somos capaces a regenerar de alguna maneira esa zona. A última palabra sobre o peche dos lombos dependerá da Consellería do Mar. Nós facemos propostas, quen decide finalmente é a Consellería, se sigue aberto ou sigue cerrado. Nas aperturas do mes se contempla eso, incluso os topes que se propoñen a parte da asociación, quen decide os topes finales, según este o recurso ou o tamaño que se estea quitando, finalmente é a Consellería. De facerse efectiva esta medida, prolongaríase polo menos ata o mes de outubro.